O que vos dicía antes, se calquera eu podo xerar unha chave pública, quen vai certificar que eu son eu? Porque agora podo xerar unha clave desa persoa de aí, cos seus datos, cifrar algo, enviálo, e a persoa que lle chega vai dicir, estame enviando Pericán. Pero eu xerei a clave de Pericán, non estou facendo trampas. Entón, quen certifica? Pois é o que se chaman as autoridades de certificación. En inglés CA, en galego castelán AC, autoridade de certificación, que son entidades registradas que xeran certificados electrónicos e ademais certifican a súa autenticidade. O que vos decía, a Fábrica Nacional de Moneda de Timbre, a Policía Nacional, Camerfirma e moitos máis en internet. Bueno, aquí hai unha cadena de responsabilidades, é dicir, por exemplo, a Fábrica Nacional de Moneda de Timbre ten un certificado raíz, que de toda a Fábrica Nacional de Moneda de Timbre, e depois hai varias autoridades de registro, que son intermedias. Por exemplo, a FNMT ten varias autoridades, son como oficinas, digamos, que son as que comproban que a persoa é que indiquen, non? Para usuarios, para a representación de persoas xurídicas, para a administración pública, para o sector público, é dicir, as autoridades de registro poden ser varias. Por decirlo así, é como se un concello ten varias oficinas de registro e pode registrar en calquera delas. A Seguridade Social ten moitas oficinas por aí. A Tesorería tamén ten varias oficinas en distintos sitios, non? Pois esas son oficinas nas que podes facer os mesmos trámites. Pois isto ven sendo un pouco as autoridades de registro. As que máis se utilizan, ou as que hasta agora utilicei eu, foron Fábrica Nacional de Moneda de Timbre. Vos podedes pedir un certificado da FNMT e vou vos dicir como facelo, vale? O vosso DNI electrónico ten un certificado no chip que podedes, bueno, está activado, pero como posiblemente se non recordades a clave ou caducou ou tal, ides a unha oficina de Policía Nacional, hai unhas máquinas nas que metes o DNI e o que fai é renovarche o certificado e ademais podes ir poñer o novo PIN. Para que o lector de DNI o podas utilizar despois, para que DNI o podas utilizar despois necesitas un lector, un aparatiño que se enchufa por USB e no que metes o DNI para que apareza a túa clave. Hai que configurar os navegadores, bueno, pero a Policía Nacional pon unha aplicación que che autoconfigura o ordenador que ás veces funciona, vale? Outra autoridade certificadora que neste caso utilizamos moitas institucións públicas e Camerfirma, evidentemente hai que pagar, estes son gratuitos. Calquera pode facer un certificado de Camerfirma, pero hai que pagar, como estas mismas. E despois hai unha moi coñecida para facer certificados para web, que é Let's Encrypt, que está, bueno, é moi usada, hai moitas, é dicir, vos facedes unha web, queredes facela segura, podedes coller, pasar por caixa e pagar moitos eurazos por moitos euros ao ano, o mellor 100 e pico euros ao ano por un certificado para a vosa web, ou podedes utilizar a Let's Encrypt e ter un certificado que eso sí caduca cada 90 días. Pero, bueno, hai formas de... hai un script que xo renova automáticamente, non? Ben, o certificado electrónico ven sendo só ese empaquetar nun arquivo que ten estes que son os meus dous certificados empaquetados, un de empregado público que é emitido por Camerfirma, que eu utilizo para as cousas do Concello, e outro emitido meu persoal, que é emitido pola Fábrica Nacional de Moneda de Timbre. Están empaquetados nun arquivo que extensión P12, vale? P12 para todo o mundo, máis ou menos para o Internet Explorer, que utilizaba o PFX, é a outra extensión que había. E dentro dese arquivo P12, dese certificado electrónico, hai unha chea de cousas. Está a clave pública da autoridade de certificación, para que podas comprobar que todo o que pon aí é certo. Os meus datos de identificación, DNI, nome, enderezo se quero, correo electrónico, etc. Datos adicionais, caducidade do certificado. A miña clave pública, para que se poda comprobar que as cousas que eu cifro, para que se podan
descifrar as cousas que eu cifrei. Todo isto está asinado coa clave privada da autoridade de certificación, co cal, se ti o recibes, podes desencriptalo ca clave pública da autoridade de certificación, que xa ven no propio arquivo. Ademais, está protegido por contrasinal, aquel 1, 2, 3, 4 que metí antes, pero ese é por cuestións obvias, para que ninguén poda coller este arquivo P12 que o meu que vos enseñei antes, este de aquí, que ninguén poda coller e instalalo, non, pero unha clave que lle metín eu, lógicamente. E, bueno, o estándar que define este certificados, este o nome, X.509. Pois, vale. É unha estandarización do contido do certificado. Tipos de certificados. Temos o certificado de persoa física, cada un de vos pode ter un certificado de persoa física. Antes había certificados de persoa xurídica, é dicir, de empresas, por exemplo. Unha empresa tiña un certificado. Agora non é exactamente así. Agora hai certificados de persoas que representan unha persoa xurídica. É dicir, o xestor da empresa ten un certificado polo cal representa a empresa. Incluso ocorre con xestorías. Hai xestorías que teñen un certificado polo cal representan a persoa xurídica que a empresa e fan trámites ca autorización da empresa. Hai certificados de empregado público. Eu teño un polo feito de traballar onde traballo. Casi todos os empregados públicos poden solicitar un. E ademais pon que está emitido, neste caso, polo Concello de Rianxo. Hai certificados de servidor. Un servidor web, se quero un servidor web, necesito un certificado de servidor web, pois podo solicitar un certificado deste tipo. Aquí, evidentemente, non hai información personal, sino información sobre o sitio web. Bueno, hai certificados de selo de entidade que se utilizan para sedes electrónicas das administracións. Sede electrónica de catastro, de seguridade social, dos concellos, etc. Bueno, este para persoas xurídicas, este para administracións públicas. Vale. Normalmente os selos son certificados que se utilizan para procesos automatizados. Ninguén firma cun selo, sino que a máquina, cando emite un certificado, pois ponlle o selo. É equivalente a poñer o puño que se facía aí tamén. Vale. Entón, os certificados de usuario sirvenos para asinar documentos, pero tamén para autenticarnos nunha web, por exemplo. Ti tes un certificado no navegador, entras en unha sede electrónica e vai te pedir que te autentiques. Entón, ti, das o botonciño, ti, con eso. E tamén, para asinar documentos, tamén necesitas ese certificado. Os certificados web, neste caso, sirven para que eu comprobe se a web é auténtica, como fixen antes con Google, indo ali o candadiño, vendo os seus datos, e tamén para garantir a confidencialidade da comunicación que teño coa web. Todo o que eu envío a Google, o que me envía Google a mí, a través desa página HTTPS, está encriptado. Alguén que colle esa información non vai ser quen de desencriptar. Isto, cando un anda con arquivos de certificado, encontrase moitas veces cunha chea de extensións. Aquí fixen un resume delas, pero, vamos, mellor que nas vexades por diante. Quedadevos co P12, que o que o mellor chegades a ver algún día. Pero, bueno, o P12 e o PFX son certificados completos. Os que teñen extensións CER, CRT, PEM ou DER teñen a clave pública. Os que teñen .key son a clave privada. As extensións PSTB son para o certificado e os intermediarios, é dicir, terían o meu certificado, o de Fábrica Nacional de Moneda de Timbre e da oficina de emisora tamén, é dicir, unha cousa así, bueno, intermediario. Isto é o que vos comentei antes do estándar. Nada, non me pagades moito caso, pero que saibades que ás veces aparecen extensións raras e dices, pero isto que é? Falábamos de que un acceso a un servicio web é bo asegurarse que sempre se fai por HTTPS, porque iso vai indicar que se está utilizando este protocolo de conexión a un socket. Un socket é unha especie de porto de conexión ao web. Seguro, vai nos garantir que as nosas conexións están encriptadas. TLS é unha mellora de SSL. Poño as siglas porque aparecen ás veces, se ti vas ver a información dos certificados, as cousas aparecen. E máis eu creo que é interesante, polo menos, que vos sonen de onde ven. Non quero facer tampouco un máster
de acrónimos, porque sería... eu perdo con eles. Ben, ao final, decíamos que as entidades de certificación non só emiten os certificados, sino que tamén garanten que a persoa que se está comunicando é quen di ser, e que a web que me estou conectando é quen di ser. Estes certificados normalmente están instalados no navegador, ou no sistema, ou no servidor. Que vimos antes, acordamos unha lista que puxen dunha chea de certificados acabados en PEN, pois eran todas as autoridades, as claves públicas das autoridades certificadoras, para que Firefox comprobe contra elas se esos certificados son válidos ou non. Algún de vos que pasou alguna vez que cando vos conectades co Chrome ou bueno, que era navegador, a unha web que vos pon unha pantalla que pon certificado non seguro, continuar de todas formas. Aí só é decir cal é o motivo. Ás veces é que está caducado, ás veces di que non é fiable, outras veces di que aí pasou algo raro na conexión. É dicir, sempre que pasa algo raro, o navegador avísevos. Se queredes continuar, que sexa baixo o vosso risco, non? Moitas veces é simplemente porque o navegador non ten o certificado raíz instalado. Por exemplo, Camerfirma ten que chegar a un acordo con Firefox para que Firefox, cando se instala, poña o certificado raíz de Camerfirma. Se non vamos poder ver ninguna das páxinas que están cifradas con ese certificado. Ás veces é un rollo. De feito, a mí pasoume con o noso servidor do Concello, que a xente conectábase e aparecía unha pantalla de alerta. Pois porque Firefox non tiña ese certificado metido. De feito, ainda pasa. É algo que teño que solucionar. Vale. Exemplo de o que pode ser unha conexión miña cunha páxina encriptada, non? Pois hai un proceso inicial, bueno, isto está casi con linguaxe moi... primeiro digo ao servidor, hola, estou aquí. Entón o servidor primeiro que me di, mira, este é o meu certificado, xa para que non haxa confusións, este é o meu certificado, a clave pública do meu certificado. Comproba que son quen digo ser. Entón eu comprobo na autoridade de certificación se o certificado é válido. Bien, vale, eres ti, perfecto. Entón, a partir de agora vou cifrar todo con esta clave que che dou aquí. Xenero unha clave nova, 1, 2, 3, 4, e mando ya cifrada coa miña clave pública. Entón, el desencripta e di, vale, perfecto, vamos a comunicarnos agora con esta clave cifrada. Entón, a partir de aí, todas as comunicacións están cifradas con esa clave nova que creamos para esa nova conexión. Isto é un resume de todo o que acabo de contar. Entón, usamos esta clave para comunicármonos máis rápido. Porque senón, aquilo iba a eternizarse e cada vez temos que desencriptar tanto. E, vale, vai ser mellor que senón tarda moito en cargar todo. Vai, pois agora que estamos conectados, vamos a empezar a navegar. Entón, chega un momento no que eu teño que facer unhas xestións delicadas, non? Unha solicitude, firmar algo, tal. Entón, dime o servidor, vale, pero autentícate, necesito saber quen eres. Porque hasta agora ti sabes quen son eu, pero eu non sei quen eres ti. E, pois mira, esta clave pública do meu certificado. Pero, déxeme comprobar que a autoridade certificadora se ti és quen dixe. Entón, a autoridade certificadora diga, pois sí, a fábrica nacional de timbre dime que efectivamente ti eres ti. Bueno, pois aí vai a miña xestión. Quero solicitar, non sei, solicitude para calquera cousa. Perfecto. Vale, aquí tes a solicitude, pero necesito que me firmes. Porque a ver se despois o xuiz me vai decir que non firmaxes. Bueno, pois, collo o documento, firmo, e mando de volta, e che vai de volta o documento asinado. Pois isto é como se comunican o meu ordenador co servidor da Xunta cada vez que facemos un trámite. Non con esta linguaxe tan guai, sino con cousas máis incomprensibles, non é tanto colegueo, pero bueno. Hai unha cousa importante, que o documento sempre se firma, cando firmamos un documento no electrónico, sempre firmamos no noso equipo. Nunca se firma o documento alá en remoto, non, sempre no noso ordenador. Alguén me sabería dicir por qué? Porque os documentos sempre se firman no noso ordenador, cos problemas que deso, porque dá bastantes. Por qué? Cuestións de seguridade. Porque a clave privada nunca sae do meu ordenador. Eu teño que firmalo por a clave privada. E nunca pode ser de aquí. Por eso, para asinar documentos, hai que instalar componentes e cousas, e ás veces ten a súa complicación. Non podes simplemente na web, porque non.
porque non pode ser a chave pública ou privada do meu